A Agrupación Cultural Avantar cumpre este 2024 o seu 50 aniversario. Medio século loitando pola cultura e a lingua galega, polos que pasaron moitas persoas que deixaron a súa pegada, dunha ou outra maneira. Entre as actividades que están realizando dende a agrupación para celebrar este fito tan especial, este pasado sábado celebraron unha gala. Neste día contaron con outras agrupacións culturais do Carballiño que amenizaron o evento coa súa actuación. A música de Isidro Vidal, Gaby Reboredo, Roberto Sobrado e Leo de Matamá. Tamén estrearon a entrega dun galardón Ernesto Atanasio o Corcheiro, que nesta primeira edición recaeu no Centro de Estudos Chamoso Lamas, recollido polo seu presidente Carlos Rodríguez. Bueno, pois foi unha trayectoria que empezou alá polos anos 70, o rematar, bueno, cerca de rematar o franquismo aquí en España, e bueno, empezou traballando a prol, sobre todo, da nosa cultura. E no, a nosa idea é seguir continuando, pois eso, fomentando e pondo en valor a nosa cultura, o idioma, as tradicións, todo eso, que enclave a identidade do noso povo. Bueno, hoxe é un día para nós moi especial porque tratamos con esta gala de que fora o festexo do 50 aniversario da Agrupación Cultural Avantar. Hoxe, a verdad que estamos moi orgullosos do traballo feito porque todas as asociacións e agrupacións culturales intentaron colaborar e colaboraron con nós, dende Dartrela, Tiruleque, o Cineclub, bueno, todo o mundo aportou ese o graniño de arena. E imos ter eso, teatro, música, e sobre todo, instauramos a entrega dun premio dun galardón que lle chamamos Ernesto Atanasio o Corcheiro, que entregamos por primeira vez este ano e que pensamos e que queremos que teña continuidade. Bueno, pues parécenos unha iniciativa moi importante e digna de celebrar. Entón, adiante con todo tipo de celebracións así. Que dure 50 anos xa indica moito, non? Sobre esta asociación e sobre esta asociación cultural, perdón, non? Que durar 50 anos hoxe en calquera cousa é un mundo, o sea que noraboa, ante todo, noraboa. Xeito moi curtiño, pero pensamos que intenso, non? Esa, polo menos, vai a ser a nosa intención, que sexa algo que emocione, pretenderemos emocionar, nada máis, aportar. E disfrutalo. Disfrutar o que imos a facer, efectivamente, disfrutalo, porque estamos moi contentas, eso sí, de poñer o noso gran area. Esperemos que a xente sepa ver o que nos gusta estar facer o que imos a facer. 50 anos unha agrupación cultural non o fai todos os días. É unha das fundamentais de Galicia. Hoxe neste momento hai 3 ou 4 que cumpriron 50 anos, que teve unha permanencia no tempo, que é unha cousa moi importante, e fundamentalmente que levou o nome do Carballiño e levou o nome da cultura galega pois por todas as partes, e fixo que este povo pois sexa e teña unha conciencia máis galega, máis galeguista, e sobre todo un aporte e unha cala cultural esencial. Para o futuro, Avantar quere revitalizar tanto a agrupación como o Carballiño, con actividades culturais como a ampliación do roteiro Manuel María, tasca e literatura, o Orcellón fala e canta, entre outras moitas actividades. Revitalizar Avantar, xa que houve uns anos aí que gracias ao traballo de Eduardo se mantivo, pero senón que estaba un poquinho aí, bueno, baixo forma. Con todo isto empezamos a facer diferentes actividades, roteiros que xa se facían, entón estamos ampliando cos rapaces, cos maiores, tasca de literatura, o Orcellón fala e canta, e bueno, despois tamén tratamos de realizar actividades en días así señalados como 25 de novembro ou o día, por exemplo, o do Samaín.